serenidade é sinónimo, pois, iso de tranquilidade, de paz, de sosego, de acougo, de take it easy, baby, que diría, por exemplo, Terminator, que era un tipo bastante sosegado e tranquilo e mesmo sereno. Tamén é que se poñan cada situación que, claro, calquera non perde os nervios. Pola retranca e pola serenidade. Benvidas, benvidos todos a estes premios que organiza cada ano Radio Galicia a Cadena SER para tratar de devolver un chisquiño do que fan pola sociedade, polo ben común, persoas, entidades, empresas, as que hoxe tamén lle queremos facer un pequeno cariño. SER Galicia tiene como objetivo reconocer el talento, el esfuerzo y la excelencia de personas, instituciones y proyectos que contribuyen de una forma significativa al desarrollo y prestigio de Galicia. Meu corazón de melón, flor de primavera, meu cariño, meu amor encantado de que viñera. Primeiro Premio Serenidade da Noite para o CISPAC, o Centro de Investigación Interuniversitario das Paisaxes Atlánticas Culturais. Neste tempo de polarización, premiar a cooperación, que é polo que nos premian a nós, pois me parece unha cousa importante, e aquí estamos cooperando os tres directores e 108 investigadores e investigadoras. Temos a obriga de que o que fagamos teña impacto na sociedade, na contorna e no mundo. E iso que intentamos facer, e por iso este premio pois ven no mellor momento para nós. O segundo Premio Serenidade da Noite, que é para a Casa Grande de Sanceda. Este premio anímanos a seguir apostando pola biodiversidade e polo bienestar animal, pero, sobre todo, anímanos a seguir defendendo un rural vivo que aporta os servizos ecosistémicos que precisa a sociedade. En Santiago, gústanos presumir da nosa historia e das súas curiosidades. Somos unha cidade innovadora, fómolo xa en 1933, un 15 de xaneiro, cando estreamos a Radio Galicia, cunha emisión desde San Domingos de Bonaval, a cargo, por certo, da Unión Radio, antecedente desa casa que hoxe nos acolle, a cadea SER. Terceiro Premio Serenidade da Noite para os bombeiros forestais do Servizo de Extinción de Incendios. Quiero agradecer a todos los presentes y a todas las personas que han sido afectadas por los incendios, ¿vale? Esas personas que tenemos en el territorio que han sufrido esta oleada de incendios, pues mandarles un mensaje de ánimo y esperanza y que no se vuelva a repetir ninguna vez esta situación. Imos a co cuarto Premio Serenidade da Noite para Guillermo Carracedo. E a verdade é que isto, pois, para min é un orgullo recibir este premio que xa recibiu o meu pai no seu momento, con moito máis mérito que a min, e bueno, que de verdade que gracias e disfrutade moitísimo da gala. Este é un acto do que máis disfruto en todo o ano. Sen desmerecer a ningún dos outros nos que participo, pero os premios Serenidade son os meus preferidos, porque aquí todos somos amigos e amigas. Aquí todos falamos nun ambiente sereno, agradable, e no que recoñecemos fundamentalmente o positivo da nosa sociedade. Premio Serenidade para Rafael López. O premio é de Oncomed, do meu equipo, polo talento, por o seu talento, por o seu traballo diario, tanto na clínica como no laboratorio. Este premio tamén é da miña familia, que me apoia sempre e que afortunadamente está crecendo. E chegamos xa ao final, co último premio da noite, que neste caso é para Mabel Rivera. Dicía Susan Sontag, as mulleres deberían permitir que os seus rostros mostren a vida que viviron. As mulleres debemos dicir a verdade, e as actrices máis. Eu non me vou cansar nunca de reivindicar a presencia tan necesaria de nós, as actrices bellas, cargadas de experiencia e de saber facer, nin máis nin menos que ao igual que os meus queridos compañeiros actores. Estou de acordo en que cantos máis periodistas veñan ao Parlamento e que difundan o que ali se fala, o que ali nos acordamos sobre o que nos discutimos, é un favor que tamén se lle fai ao Parlamento. Por eso pido encarecidamente que canto máis veñan a vernos para saber cual é o traballo dos diputados, para saber en que puntos acordamos, en que puntos non acordamos, pero conocer a realidade do que debatimos, a mí me gustaría que eso se pudera cumplir. Que
Quédate tranquilo, xa botou os males fora. Muchísimas gracias. Fuerte aplauso, gracias.